En formación fixemos 116 cursos polos que pasaron 42.000 persoas, de temática moi, moi variada, dende o inicio, a iniciación ao voluntariado, ata outros máis especializados, como pode ser tamén, por exemplo, a loita contra a violencia de xénero. A formación sempre é fundamental, neste caso tamén, para que os voluntarios podan transformar todo o seu torrente de solidaridade aos servicios máis útiles e máis eficientes. De feito, este programa, o que hoxe estamos a presentar neste hospital de Lugo, tiveron lugar dúas actividades formativas nas que participaron e se matricularon 900 voluntarios, eu creo que é unha cifra bastante destacable, e aprobaron, digamos, de alguna maneira pasaron 450.